boa tarde a todos e a todas. Volvemos a ter este espazo para os veciños e as veciñas para que coñezamos que hai en diferentes lugares do concello. Neste caso estamos na parroquia de Beluso e na que, bueno, pois nos formulan diferentes cuestións. Unha precisamente moi relacionada co lugar onde aquí estamos, neste Parque Municipal de Ounovas. Nos solicitan que melloremos unha serie de carencias. Falan dunha fonte para beber, sobre todo nenos e nenas, pois que poidan empregala, que está pendente agora desta obra que estamos desenvolvendo aquí no pabillón para poder facer a conexión de auga completa, e falan dunha cuestión precisamente aquí donde estamos que xa se cumpliu xa hai unhas semanas, e a colocación dun banco nunha destas zonas de sombra. A verdade é que a colocación destes elementos pois para que as persoas poidan estar sentadas pois é unha petición que nos realizan moito e que dende o Concello nos gusta cumplir, e que a xente pois poida ter estes espazos para pasar a tarde. Tamén nos gusta recibir nestes buzóns pois a peticións de diferentes arranxos de camiños que hai en moitos lugares de Bueu. En este aspecto, unha veciña nos pide que arranxemos un camiño que hai en Pitís, na zona onde vive ela e a súa familia. A verdade é unha cuestión que xa o alcalde coñece e xa se está preparando pois un pequeniño proxecto para poder leválo a cabo cando os fondos poidan estar disponibles, e sobre todo pois atendendo ás necesidades que formulades os que vivides por aí e a xente que pasa habitualmente. Un veciño ou veciña de Trasouto pregunta por que non se fai ese proxecto que hai pendente no lavadoiro de Trasouto e como non se mellora a ruta dos Muiños. En primeiro lugar, indicarlle que ese proxecto de Trasouto xa ten unha subvención aprobada que vai permitir que executemos nos vindeiros meses esa obra, que agora comezará o seu proceso de licitación. E no caso da limpeza, pois efectivamente, o tema das rozas deses camiños pois é unha cuestión que tamén nos preocupa. O tratarse de muiños e de zonas que están na marxe do río máis fora do centro urbano, pois é unha competencia de Aguas de Galicia, pero bueno, nos o que facemos tamén é trasladarlle pois a Aguas de Galicia estas peticións dos veciños e veciñas e atender tamén pois as zonas que son da nosa competencia.